O paro volve a baixar nas comarcas das Rías Baixas. A chegada do verán aumenta a contratación e permite reducir os datos en case todos os concellos da nosa contorna. Destacan o caso de Pontevedra con 200 menos, Sanxenxo con 150 e Vilanova con 70. Que tal? Boas noites. Na comarca do Barbanza, a baixada máis destacada dase en Ribeira con 65 desempregados menos. De seguido ampliamos antes titulares. Nace na Pobra un novo partido político. Veciños independentes da Pobra busca ofrecer unha alternativa aos descontentos coas actuais opcións. O albergue de Carril rematarase dentro dos prazos. Concello e Deputación confirman que estará listo antes do 31 de xullo. Aprobado inicialmente o PEMUS de Pontevedra. Agora inicias un período de exposición pública ata finais de agosto. O Motoclub A Rosa dos Ventos de Pollo recupera a súa concentración moteira. A cita regresa esta vindeira fin de semana con 3 intensas xornadas. Boiro viviu os días grandes das súas festas esta fin de semana. Un dos eventos máis destacados foi o espectáculo piromusical celebrado en Barraña. Como adiantábamos ao comezo das novas, baixa o paro nas comarcas das Rías Baixas. A reforma laboral semella que continúa a dar os seus froitos, cunha baixada xeneralizada do desemprego no mes de xuño. Comezamos o repaso na comarca de Pontevedra. Na capital o paro baixou en case 200 persoas. Na cidade, o número total de desempregados sitúase nestes momentos en algo máis de 4.700. Datos positivos tamén no Salnés. Nesta comarca, o paro tamén cae en todos os municipios. Salienta o caso de Sanxenxo, onde se registraron 150 parados menos. Tamén destaca Vilanova, con 70 desempregados menos, e Vilagarcía con 60. Na capital alusa hai nestes momentos case 2.800 persoas no paro. Na comarca de Caldas tamén baixa o paro en todos os concellos. Agasún. Trátase de Portas, onde xuño se registraron 4 parados máis con respecto ao mes anterior. Na comarca do Barbanza, o paro tamén baixa en todos os concellos. En conxunto, o número de parados sitúase agora mesmo nesta comarca en 4.150. Salienta a baixada registrada en Ribeira con 65 persoas que atoparon emprego no mes de xuño. Seguille xa de lonxe por todo son en Noia con 19 e 13 parados menos. No conxunto de Galicia, o paro baixou en máis de 5.000 persoas. Nestes momentos, o número de persoas dadas de alta nas oficinas de emprego é de case 141.000. A nosa é a terceira comunidade en que máis descende. Ademais, prodúcese tamén un incremento da contratación indefinida, grazas á reforma laboral do Goberno Central. Dende a Xunta, celebran os datos, pero indican que non se pode equiparar os contratos indefinidos con contratación de calidade. Galicia rexistra a cifra de datos máis baixa de paro nun mes de xuño e a terceira menor cifra desde o ano 1996, que é o ano no que se empezan a contabilizar estes datos. Con respecto ao mes pasado, a nosa comunidade baixou o paro máis do dobre que no Estado e somos a terceira comunidade autónoma con maior descenso do desemprego en termos absolutos. Os datos melloran grazas ao verán. Un verán que dende a Deputación de Pontevedra agardan que sexa excepcional coa visita de turistas. A presidenta móstrase optimista e cree que superarán as cifras que se marcaron como referencia, un 75% en xullo e un 80% en agosto. Carmela Silva tamén destacou a importancia que suporía aumentar estas cifras para un sector tan importante como o do turismo. Os datos van a ser realmente extraordinarios. Xa no 21, increíblemente, non? Que non o esperábamos, nos sorprendeu gratamente, se melloraron os prepandemia, os de 19. Este ano imos a mellorar os do 21. Nos dimos unha media de todo o verán en torno ao 75-80%, en agosto 80-85% de pernotacións, e eu estou segura que incluso vamos a superar, que é difícil, non? Porque pasar do 85 casi imposible, casi cheo total, non? Pero van a ser unhas cifras extraordinarias. Nace na Pobra un novo partido político que ampliará o espectro político de caras municipais do próximo ano. Trátase de Veciños Independentes da Pobra, integrado principalmente por xente moza con Eloi Sobrino á cabeza. Esta mañá presentábase no Auditorio Valle Inclán da Pobra unha nova formación política xurdida no municipio. Trátase de Veciños Independentes da Pobra, que nace coa intención de ofrecer unha alternativa aos pobrenses descontentos coas actuais opcións presentes na vida municipal. O novo proxecto se vai articular a través deste partido político, que é Veciños Independentes da Pobra,
O partido nace da necesidade que vemos un grupo de veciños de diferentes ideoloxías que no seu momento pois votamos cousas diferentes, que nos xuntamos e pensamos que as cousas se poden e se deben facer moito mellor no día a día do que ven sendo o funcionamento do noso concello. Creemos que se pode mellorar en moitos ámbitos. Tamén creemos que en diferentes ámbitos tan importantes como o comercio, o turismo ou mesmo o mantemento de infraestructuras, porque calquera que vexa o noso municipio diferentes estradas, as que son sobre todo municipales, ve que non hai un mantemento adecuado, é dicir, son cousas do día a día que creemos que se poden facer mellor, así como en ámbitos que como comentei antes. E o que buscamos dando este paso adiante é ofrecerlle á veciñanza algo novo, que se volvan a ilusionar pola política municipal. Malia que non se presentou ata hoxe, o partido está rexistrado dende o 2020. Ao longo destes 2 anos, ademais de perfilar a estrutura interna da formación, traballaron xa presentando iniciativas tanto no Concello como ante outros organismos como Valedor do Pobo. Solicitudes que levamos presentado. É verdad que algunhas foron atendidas, outras directamente non foron atendidas, e tamén temos presentado escritos no Valedor do Pobo polo mal funcionamento de diferentes servicios ou infraestructuras. Por exemplo, por poner un exemplo, no seu momento presentamos unha queixa no Valedor polo que considerábamos que era ter a piscina ou pabellón 2 anos cerrado, nos parecía excesivo, entonces presentamos unha queixa. Este novo equipo, capitaneado por Eloi Sobrido, traballa agora na elaboración dun programa realista e co que os veciños se sintan identificados para concorrer ás eleccións municipais de 2023. O deputado do BNG no Congreso, Néstor Rego, vende rexistrar novas iniciativas sobre a mellora dos servizos de correos en Ribeira. O nacionalista demanda a ampliación do horario da oficina. Reclama a súa apertura en xornada de tarde e así poder atender de maneira axeitada as súas necesidades da veciñanza. Rego considera tamén necesario que se cubran a totalidade das prazas vacantes do persoal nesta oficina, para que deste xeito se poida asegurar tamén un bo mantemento dos servizos durante as vacacións ou as baixas do persoal. En nova xornada de protesta ás portas do Centro de Saúde do Grove, a concentración serviu para denunciar unha vez máis a falta de médicos que ven arrastrando o ambulatorio. A protesta estaba convocada polo BNG. Tamén contou coa presenza de Esquerda Unida, que nas últimas horas indicaba que se sumaría á concentración. Nesta formación, por certo, declaman tamén a dimisión do xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés pola situación na que se atopa o Centro de Saúde Meco. Uns problemas que, segundo explican dende Esquerda Unida, son máis graves cada verán. Sen ir máis lonxe, nos últimos días só houbo un médico que se tivo que centrar únicamente nas urxencias. Isto provocou que dúcias de veciños quedasen sen consulta. Máis novas, Vila García rematará o albergue de Carril nos prazos indicados. O Concello e a Deputación visitaron os traballos de reforma e aseguraron que non hai risco de perder a subvención da Administración provincial. Indican que as obras se rematarán antes do 31 de xullo. O novo albergue de Carril será unha realidade antes do 31 de xullo. A subvención da Deputación finaliza este mes, pero tras varias prórrogas, finalmente as obras están avanzando a bo ritmo e tanto a Administración provincial como local confirmaron que se cumplirá cos prazos previstos. Renunciou unha empresa, non sei se saben da licitación, pasou unha crise sanitaria. Como decía a presidenta, se duplicaron, triplicaron, quintuplicaron os precios das materias primas. E pese a todas as dificultades, pese a todos os obstáculos, este goberno municipal, como sempre, co traballo da Concelleira Urbanismo, con traballo do Concelleiro de Turismo, con todo o persoal do Concello detrás, coa dirección de obra, consiguieron salvar os obstáculos e vamos a rematar a obra no seu prazo. Dende a Deputación felicitaron ao Concello e sinalaron que Vila García contará cun albergue que será unha referencia. As peregrinas e os peregrinos van a querer ver aquí porque non solamente a construción é extraordinaria, sino que además de eso ten unhas vistas únicas. Son únicas esas vistas, así que imos a ter o mellor albergue que de toda Galicia, de verdade o digo, que hai moitos moi fermosos, todos son estupendos, non o fago como un elemento de confrontar con ninguén, moito menos, sino que realmente esta é unha obra excepcional. O custe do albergue é superior aos 600.000 euros. Estará composto por 3 plantas e 5 habitacións para acoller a 30 peregrinos. 2 baños na planta primeira, unha zona de lecere para tomar o desayuno máis relacionada xa con esta fachada que dá a Cortegada, e esta terraza,
e logo esa habitación xa como un objeto atopado dentro desa ruína, xa un objeto moito máis blando que o resto, xa é toda esa construción de madeira, no? Que recolle as 5 habitacións. Unha vez rematada a obra, o Concello e a Xunta asinaron un convenio mediante o cal a xestión pasará a disposición da Administración Autonómica. Dende o Goberno local agardan que a Xunta sexa áxil e que o albergue poida estar aberto o antes posible. Aprobado inicialmente o PEMUS de Pontevedra. O Plan de Mobilidade Urbana Sostible da cidade inicia agora un período de exposición pública ata finais de agosto. O Concello deseñou un proceso participativo con diferentes conferencias polos distintos barrios, coa idea de que a veciñanza poida facer as súas achegas. O Goberno local cualifica de fito a aprobación deste documento. A Xunta de Goberno Local de Pontevedra aprobou esta mañá o Plan de Mobilidade Urbana Sostible da cidade. O coñecido como PEMUS recolle as distintas opcións de mobilidade do Concello, fomentando os medios alternativos e máis respectuosos por riba do vehículo privado. O documento é unha obriga imposta pola Lei do Cambio Climático que o Concello cualifica de fito. Sacar un documento das características do PEMUS é un fito moi importante. É un fito importante porque supón dar un paso adiante ou dar un paso máis no modelo. O PEMUS é un documento estratégico que marca a folla de ruta de este goberno nos vindeiros 10 anos, por poñer un límite temporal. Coa aprobación inicial do PEMUS abrese agora unha fase de exposición pública que rematará o vindeiro 31 de agosto. Neste tempo, o Concello quere impulsar un proceso de participación activa con actividades e conferencias abertas á veciñanza dos distintos barrios. Fixemos estes procesos participativos porque non queríamos caer na mera formalidade da participación, é dicir, para aprobar un PEMUS é necesario unha exposición ao público, é un trámite que se vai a dar a partir desta aprobación provisional, pero moitas veces estes procesos pasan inadvertidos e o que nos interesaba era unha movilización da participación. Pola súa banda, o PP cualifica de incompleto este plan de mobilidade urbana sostible, entendendo ademais que só vai servir para pechar máis rúas ao tráfico. No goberno local non se amosan sorprendidos coa postura dos populares. Cada vez que hai unha proposta de futuro está en contra. E aparte con argumentos, si me permitides, superficiais, banais e de pouca enxundia. E nunca, eso sí, nunca, con unha proposta, con unha contraproposta, con un programa. A exposición pública itinerante comezou hoxe na Praza da Constitución en Campolongo, despois trasladarase a Barcelos, Monte Porreiro e o Burgo. E Pontevedra crea unha oficina específica para a xestión dos fondos Next Generation concedidos á cidade. En total, máis de 7 millóns de euros, dos que a metade serán destinados a destapar os gafos e a restauración ambiental da Ribeira do Lérez. A oficina que vai crear o Concello inclúe persoal municipal reforzado por 2 técnicos. Veíamos necesario reforzar ese equipo con técnicos especializados. Por iso sacamos este programa temporal para a xestión de fondos Next Generation. Este programa está composto por 2 persoas, un administrativo, un C1 e un técnico A1 especializado no control e no seguimento dos proxectos, na emisión dos informes sobre as bases, na tramitación e o control das xustificacións, a elaboración de modelos, a resolución de dúbidas. A chegada do mes de xullo trae consigo tamén o inicio da campaña do polvo. A partir de hoxe xa se poderá capturar esta especie. En principio prolongarase ata a data de inicio da veda do ano que ven, que se fixará a través do correspondente plan despois de consensualo co propio sector. Ata o 31 de agosto, a cota máxima de captura desta especie será de 30 kilos por barco e día. A cantidade a que se lle engaden outros 30 kilos ao día por cada tripulante enrolado a bordo, ata un máximo de 210. No resto de campaña, a cota máxima subirá aos 50. As expectativas para este inicio de campaña son bastante boas. A Garda Civil de Boiro investiga un intento de estafa denunciado por unha veciña da Pobra. A muller puxo en coñecemento do Instituto Armado os feitos acontecidos tras publicar en internet un anuncio ofertando unha vivenda vacacional en alugueiro. Foi contactada por un home interesado en reservar o aloxamento, pero que propuxo realizar o pago utilizando a opción de enviar diñeiro en efectivo ao caxeiro. A afectada desconfiou do procedemento ao comprobar que os cartos quedaban retidos na súa propia conta e inmediatamente cancelou a operación. Tras denunciar os feitos, buscou información sobre o número de teléfono do suposto interesado e comprobou que outros usuarios alertaban do intento de estafa. Momento para a publicidade. Regresamos nos segundos con máis novas, entre elas a celebración das festas de Boiro. Ata agora.
Continuamos nas novas do día. Durante este mes de xullo, o Concello da Pobra, a través do Departamento de Turismo, volverá a organizar a Semana do Mar. As actividades arrancarán xa este próximo venres co tradicional mercado mariñeiro, que estará composto por unha trintena de postos instalados nos xardíns Valle Inclán. Ao longo de toda a semana desenvolveránse diversas actividades e espectáculos de temática mariñeira como Xentes do Mar, que levará a escena Eira dela o próximo domingo ás 9 no Cantón da Leña. Realizaránse tamén visitas a diversas instalacións como Club de Remo, a Praia dos Raposiños para coñecer o oficio do marisqueo, a antiga fábrica de salgadura de Laxe, así como un percorrido guiado polos areos. A semana pecharase coa inauguración da mostra fotográfica A Pobra, as súas xentes e o mar na Casa Mariñeira. Vilanova porá en valor a figura e a obra de Valle Inclán co Festival Festivalle, un evento que estará composto por diferentes representacións, todas elas escritas polo autor vilanovés. O Festivalle complementarase con outras actividades para crear un espazo cultural amplo en torno á figura de Valle Inclán. Crear un proxecto cultural significa que poidamos facilitar o acceso aos espectáculos de máis alto nivel producidos en España durante a última temporada. Espectáculos teatrais na edición deste ano, en outras edicións veremos tamén outro tipo de espectáculos. Facilitar tamén o acceso a todas as actividades conexas coa produción de Valle Inclán e facilitar que ao longo do ano e sobre a figura de Valle Inclán en Vilanova como centro, pero tamén nun sentido amplo, no que o territorio do Salnés, esta gran parte da provincia de Pontevedra, exista unha oferta cultural permanente que este focalizada nesa figura internacional como é Valle Inclán. As representacións teatrais correrán a cargo de 4 compañías, 2 galegas e 2 de fora. Estes grupos crearán un total de 5 espectáculos e 6 funcións. Algúnas serán estreadas para a ocasión. A compañía El Brujo mostrará a súa versión de Luces de Bohemia, mentres que a Escola de Arte Dramático de Galicia ofrecerá unha versión de Divinas Palabras. Vila García acollerá o encontro entre Manuela Carmena e Ramón Villares este vindeiro mércores. A cita enmárcase dentro do programa do Vila García Cidade do Libro, un coloquio que se tivo que pospoñer por unha indisposición da exalcaldesa de Madrid. A conversa ao solpor enmarcada no apartado de literatura política e social celebrarase no Salón García a partir das 9 da noite. Ademais de estar aberto ao público, que poderá interactuar cos relatores na parte final do acto, contará cun espazo para que os autores poidan asinar as súas obras dende unha hora antes de que comece o encontro. Carmena chega a Vila García co seu último libro baixo o brazo, La joven política, unha obra na que a ex-xuíza aboga por outro tipo de política na que o cidadán recupera o seu poder. Trátase dun alegato en favor da tolerancia e crítico cos partidos. O acto estará moderado por a xornalista Teresa Cuiña. A Escola de Música de Rianxo celebrou esta pasada fin de semana no Pazo de Rianxiño o seu tradicional festival de fin de curso con gran asistencia de público. A escola recuperaba esta actividade de forma presencial despois de 2 anos sen poder celebrala a consecuencia da pandemia. Fixo ademais en 2 sesións, unha tarde do venres e outra na mañá do sábado, debido fundamentalmente ao gran número de actuacións previstas. Os alumnos de iniciación, formación musical e instrumental, en moitos casos acompañados dos seus mestres, fixeron gala das aprendizaxes adquiridas durante o curso. A oferta musical foi do máis variado, dende estilos clásicos a máis modernos. Mellorar o benestar mental e emocional a través da experimentación da música. Ese é o obxectivo dos talleres de musicoterapia que se poñen en marcha no Concello de Pontevedra, a través do programa municipal A Vida é Movernos. O coñecido percusionista Pedro Campos aplicará a música e os elementos musicais con finalidades terapéuticas, amosando os seus beneficios en ámbitos como a depresión, a ansiedade, a síndrome de Down, o embarazo de risco, as enfermidades neurolóxicas, o autismo ou TDAH. Os obradoiros comezarán mañá na sede de Down Pontevedra xuntos. Tamén haberá sesións no local da Asociación Española contra o Cancro, na Asociación Sociosanitaria de Enfermedades Inflamatorias Intestinais e en Amanecer as PEIs, entre outros colectivos. Os talleres que foron presentados esta mañá traballarán cuestións como as comunicacións, as relacións, a aprendizaxe, o movimento, a expresión ou a organización. Entre os efectos positivos da musicoterapia inclúense o estímulo dos procesos motores e cognitivos, o fomento da creatividade, a mellora da neuroplasticidade e dos estados mentais positivos, o alivio de dores e malestares, a diminución da ansiedade, o incremento da atención e das capacidades sensoriais. La música es la medicina del alma, esa es la frase que decía Pitágoras, y muchos más filósofos que daban gran importancia a los beneficios de la música, ¿no? La musicoterapia ya es una ciencia bastante antigua,
desde los años 70, fue la primera carrera universitaria aquí en Barcelona, y la música lo que hace es prevenir enfermedades físicas y mentales, ¿no? Utilizando la música, el ritmo y la melodía. Agora tocan as asociacións, esperemos que a cousa salga ben, estou seguro de que vai a ser así. Pedro é un grandísimo profesional que ten demostrada a súa capacidade para conectar e para empatizar con todas as persoas, e as asociacións pois están ávidas de actividades que lle permitan, bueno, pois achegarse máis aos cidadáns, non só a seus socios, sino abrir as portas para novos socios, para novas persoas que os necesiten, non? Mais actualidade, o Concello de Boiro continúa celebrando as súas festas do verán. Durante toda a fin de semana desenvolvéronse infinidade de actividades nas que se mesturou tradición, modernidade e música. Destacaron os concertos de Café Quijano e Treixadura, así como as tradicionais verbenas que ateigaron a Praza de Galicia. Fin de semana por todo alto en Boiro coa celebración das súas festas do verán. Os festexos iniciáronse o pasado venres pola noite coa lectura do pregón, este ano a cargo dos nenos dos 6 centros de ensino de infantil e primaria do municipio. Boas noites, son Noa do Cole Santa Baia. Benvidos todos ao pregón das festas que representan o noso concello. Despois de 2 anos de pandemia, hoxe é un día especial. Durante toda a fin de semana desenvolvéronse tamén infinidade de actividades dirixidas a todo tipo de públicos. O que pensamos cando estuvemos programando estas festas dentro do Goberno e o Departamento de Cultura é chegar un pouco a todos os públicos, por eso se cambiou un pouco o formato tradicional que se viña facendo desde sempre. A festa tradicional do sábado no Parque da Cachada congregou tamén a un gran número de veciños e visitantes, coas actuacións dos grupos Os Monifates, Silbarbeira, A Beloura, Aroña, Baile de Abanqueiro e o grupo de gaitas Os Algueiriños. Levábamos moitísimo tempo ensaiando os bailes, tiñamos ganas de salir xa á rúa e pasalo ben co noso tema que é o tradicional. Sen esquecer tampouco a festa da Orella da Boliña. Non me podo queixar de nada, nada. Se me dixeron, podes volver posta a cola outra vez, cando termines esa, podes volver a coller outra ración de orella. Agora chégame esta, hombre. Pero está ben, A música tivo tamén protagonismo coas actuacións estelares de Café Quijano o sábado e Treixadura o domingo, que reuniron tamén a gran número de persoas na Praza de Galicia, sen esquecer tampouco as tradicionais verbenas. En a xornada de hoxe o protagonismo foi para os mozos, co Día das Peñas. Dende o mediodía no Parque da Cachada desenvolvéronse os divertidos e orixinais xogos, nos que competiron as distintas peñas. Por diante, aínda 2 días máis de troula. Mañá destacan as actuacións a cargo das orquestras El Combo Dominicano e París de Noia e o grupo Amparanoia. Xa o mércores, derradeira xornada, actuarán Triángulo de Amor Bizarro, DJ Matrek e a Orquestra Panorama. Pontecesures celebrou durante as festas do Carme un dos seus actos máis especiais, a inauguración da restauración da bandeira do Carme e a ata de entrega da mesma, un evento que serviu para poñer en valor e conservar o patrimonio da vila. No acto tamén se homenaxearon aos emigrantes e aos mariñeiros de Pontecesures. As festas do Carme do 2022 serán sempre recordadas no Concello de Pontecesures, non só porque sexan as primeiras tras a pandemia, senón porque grazas á implicación do Concello e ao traballo do Museo de Pontevedra, Pontecesures puido restaurar a súa tan importante bandeira da Liga de Amigos do Carme, así como a ata de entrega da mesma. Hoxe máis dun ano despois daquel día que saliron embalados por esta porta do Concello, unha cousa e máis a outra, para devolverlles unha nova vida, vamos a poder contemplalas novamente con todo ese esplendor. Non? A restauración da bandeira supón poñer en valor o patrimonio e a historia de Pontecesures e poñer a disposición das vindeiras xeracións. No día de hoxe teño un pouco esa sensación, que a vez tamén é unha apaixonante oportunidade de traer de novo a nosa realidade cotiá, o histórico fito que os nosos antergos hai xa 110 anos, foron quen de agasallar os seus cidadáns cesureños. O Concello tiña pendente dende hai anos restaurar a bandeira, pero foi o descubrimento nunha casa da ata de entrega da mesma o que mobilizou a todos os implicados. Era un documento que estaba feito en tipografía de máquina de escribir, estaba nun estado moi precario, aquel viña rachado nun montón de cachiños pequenos, seguro, sin duda, pois fruto dese imparable de venir do tempo, e tamén, pois supoño que a calidade do papel era así, parecía un papel de arroz.
Confeso que foi emocionante meter aquel cartafol na caixa forte do Concello con aquel papel feito a anaquiños que tiña 110 anos e era a testemunha viva da entrega da nosa bandeira do Carme. No acto tamén se homenaxeou a todos os emigrantes e mariñeiros de Pontecesures. Deste símbolo que abre a procesión do Carmen e que, sen dúbida, é tamén un exemplo da importancia que para a emigración tivo no noso país e entre a nosa xente. Nin os que marcharon perderon nunca de vista Galicia, nin nos deixamos de sentilos o noso carón. O Concello, e en extensión toda a veciñanza, recuperou así unha parte importante da súa historia. Unha bandeira con máis de 100 anos de antigüidade, presentada xustamente na celebración das Festas do Carme, e que se convirte nun éxodo de unión entre o pasado e o futuro de Pontecesures, pero tamén entre os veciños que residen na vila e os que tiveron que marchar dela. E hoxe arrancou en Sanxenxo a Semana Gastronómica do Arroz. A cita, que chega á súa 7ª edición, estase a celebrar no Hotel Gran Talaso da localidade. Trátase xa dunha das grandes referencias gastronómicas do verán no municipio. O chef José Antonio Álvarez, actual xefe de cociña do complexo hoteleiro, volve poñerse á fronte dos fogóns para este evento. Poderase degustar propostas innovadoras como arroz de berberecho, peixe xapo e codium. Outra opción é arroz de polvo e cogomelos. Outra opción son arroz con sepia, arroz con bacallau con grelos ou arroz de ibéricos e gambóns. Dende o Gran Talaso confían en que esta nova edición da Semana Gastronómica do Arroz supoña un novo éxito da existencia, unha vez superados os peores anos da pandemia. As persoas que asistan a esta cita poderán elixir unha das 3 especialidades elaboradas cada día. O menú ten un prezo de 34 euros por persoa, incluindo aperitivo, un arroz, unha sobremesa, café e viño da denominación de orixe Rías Baixas. As xornadas prolongarase ata o 12 de xullo. Se van a poder degustar 10 arroces distintos y que, bueno, pueden ser desde el producto de mar típico, como puede ser el arroz a banda, el arroz de sepia o el arroz de moluscos, como mezcla de mar y tierra, que puede ser de pulpo y setas, por ejemplo. Y bueno, dentro de ese abanico vamos a tener el menú, que vale 34 euros, que tiene 2 entrantes y tiene después un arroz a elegir acompañado de postre y de una botella de vino Baltea para cada 2, ¿no? Con un precio muy asequible, que son los 34 euros. O Motoclub A Rosa dos Ventos de Pollo recupera a súa concentración moteira. Despois de 2 anos de parón, a cita regresa esta vindeira fin de semana con 3 intensas xornadas. Ademais de varias rutas, o programa inclúe distintas actuacións musicais e tamén o monólogo do moteiro humorista Wilbur. Na organización calculan que se poden achegar ata Pollo uns 3.000 moteiros. As motos volven prender os motores no Concello de Poio. O Motoclub A Rosa dos Ventos recupera a súa xa habitual concentración, que despois de 2 anos de parón celebra este ano a súa 11ª edición. Cando a pandemia nos meteu a todos na casa, pois prometimos volver. Efectivamente no 2022 estamos de volta e intentamos que o programa sea o máis atractivo posible, non? O máis competitivo posible. Entre este venres e o domingo a organización conta con que se inscriban uns 300 moteiros, aínda que o número de participantes é moito maior. Calculan que poden chegar aos 3.000. O evento, con epicentro na zona da Seca, inclúe ao longo das 3 xornadas varias rutas e outras propostas nas que a moto é a protagonista, pero tamén moitos eventos paralelos con varias citas musicais. O vernes arrancaremos como sempre na concentración. Co tema musical, a concentración sempre funciona o primer día metendo música rock e o segundo día pois metendo discoteca e tal, que é un pouco máis variada a música para todo o mundo, non? Neste caso o Grupo América será o que actúe o venres pola noite. Tamén salienta a actuación do moteiro humorista Wilbur. Wilbur, que é un humorista madrileño bastante conocido no mundo da moto e no mundo de outros eventos do motor, pois estará o venres. Creo que é importante, a xente vai pasar moi ben, van recordar o tema do paso de Wilbur por Pollo. O Concello de Pollo colabora como sempre coa concentración da Rosa dos Ventos. O alcalde celebra a volta desta cita, da que salienta o bo ambiente que se vive entre os afeccionados á moto. O importante destas concentracións para min é disfrutar destes días, disfrutar, como se suele decir, con sentido, disfrutar do ambiente, porque o ambiente sempre é un ambiente moi agradable, verse que hai amistad, que hai boa comunicación entre todos, bo rollo,
E eu creo que eso é importante. Ademais de moitos moteiros galegos, a cita de Poio acheganse afeccionados de outros moitos puntos de España e Portugal, mesmo chegados dende as Illas Canarias. 5 xogadores refuxiados ucranianos e un letón participarán no torneo en Cestarrías. Os xogadores, o seu adestrador e algúns familiares pasarán toda a semana gozando do baloncesto e de diferentes actividades na comarca do Salnés. Estarán una semana compartiendo vivencias, deporte, baloncesto con aproximadamente 50 niños de toda la comarca y bueno, para nosotros creímos en esta opción desde el primer principio, en esta iniciativa. Está esperando que esta semana será muy interesante, que los niños pueden contactar con niños españoles, hacer amistades, descansar de horrores que han vivido ahí. A clave da viaxe a Vila García da delegación ucraína está no xogador profesional Artem Pustovi, que vestiu en España as camisetas do Obradoiro do Barcelona. O xogador apoiou a proposta plantexada pola organización de Cestarrías e contactou co adestrador letón Raiti Stigma, que dirixe un grupo de xogadores ucranianos refuxiados en Letonia. Grazas ao apoio de entidades como a Fundación La Caixa, o Hotel A Senra e o Instituto Fermín Buzarraberei, os xogadores, así como os familiares, puideron viaxar a Vila García e participar no cuarto torneo en Cestarrías. No torneo participarán máis de 50 mozos e mozas de diferentes lugares como Portugal, Santiago, Vigo e Pontevedra. Ata aquí as novas do día deste luns 4 de xullo. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.